Fomos a Orense, reclamámoslle aí ayer o que había que reclamarlle e non lle vamos parar de seguir cas guerras. Acabaron de escoitar os veciños de San Vicente, no concello ourensán de Vilamartín, agardan a urxente reforma da estrada que dá servizo á parroquia, cortada polo afundimento da calzada. A Deputación estuda abrir un acceso temporal para evitar que os residentes teñan que dar un rodeo de 4 kilómetros. Hai 20 anos que a vía ten o paso restringido por continuos afundimentos do firme. A única estrada que dá servizo aos veciños da parroquia de San Vicente de Leira, no concello de Vilamartín de Valdeorras, volve a estar cortada desde principios de semana. O afundimento do firme provisional que permitía o paso aos veciños obrigou a Deputación a colocar senllos valados para evitar o acceso de vehículos. A calzada foi reformada varias veces nos últimos meses para correxir os continuos afundimentos, ata que resultou imposible permitir o paso. Claro que iban tapando todos os días, o terreno iba cedendo, iban tapando, iban facéndonos unha trampa. E agora descubrimos o que hai, vedes, o que hai, a carretera que temos. Técnicos da Deputación visitaban esta mañá o treito cortado para tratar de atopar unha solución de urxencia. Mentres, os veciños están obrigados a dar un rodeo de varios quilómetros e por unha vía con capacidade para un só vehículo. Hai que dar unha volta por aí abaixo, por terreno malo, pistas malas, hai que volver para atrás, se se tropezan dos coches non collen. E ao mellor hai que volver a 100 metros para atrás, un sitio estreito que non se pode pasar. Habrá que miralo amañalo de alguma forma, para ir pasando malamente hasta chegar a un arreglo definitivo, a un acordo definitivo que faga unha carretera en condicións. Cansos de esperar, os veciños de San Vicente xa non saben a quen acudir para buscar unha solución ao seu problema. Hai 20 anos que a estrada permanece co paso restrinxido, afectada polos traballos dunha canteira de lousa. A montaña en que se asenta a estrada vai cedendo a medida que se van retirando centos de toneladas de pedra.